cando se creou o que foi o xerme da Escola Politécnica Superior, que foi a Escola de Enxeñería Técnica Agrícola no ano 1967, pois a verdade é que se consideraba unha necesidade para dar pulo, para desenvolver, para modernizar o agro da Comunidade Autónoma de Galicia, pois crear unha titulación técnica de ámbito agrario e de rango universitario. Logo, andando o tempo, no ano 1985, pois é cando se crea a Escola Técnica Superior de Enxeñeiros Agrónomos, que supuxo tamén pois, un avance importante no mesmo eido, non? De modernizar a agricultura en Galicia e de realizar investigación e desenvolvemento, atraer e introducir novas tecnoloxías no agro galego. No ano 1997 pois dase un paso máis e no ano 1993 crease a Escola Politécnica Superior, que integra o que era a Enxeñería Técnica Agrícola, a Escola Técnica Superior de Enxeñeiros Agrónomos e a reciente creada Escola Universitaria de Enxeñería Técnica Forestal e a de Enxeñeiros de Montes, que se creara un ano antes. E este novo centro integrador de todas as titulacións de carácter agroforestal e de rango universitario, pois supuxo un avance moi importante no que se refira á formación de técnicos e o desenvolvemento de investigación e transferencia de tecnoloxía e, por lo tanto, na modernización do agro galego. Por desgracia, nos últimos anos, pois, estáse vendo freado polo despoboamento do rural, polo abandono, pero o certo é que a Escola Politécnica Superior supuxo e supón un punto, un polo de referencia moi importante no que é a formación de técnicos dos eidos agrícola e forestal e tamén no desenvolvemento de investigación de cara á modernización deste sector. Durante moitos anos houve unha certa centralización, é dicir, estaban os estudos de carácter agrícola, agrario e forestal en Madrid e algún outro disperso por España, pero había moi pouquiños. Dos anos 80 e 90 houve unha proliferación de centros, que eranse moitos deste tipo por toda España, e quizás podemos decir que pasamos de ter moi poucos, de ser unha carencia que realmente debería haber máis, e sobre todo algún en Galicia, unha comunidade autónoma na que o sector primario ligado á terra ten unha gran importancia, a ter quizás un exceso, que temos que competir polo alumnado, o cal tampouco é malo, porque nos obliga a mellorar día a día e ano a ano. Eu creo que podemos presumir, estar orgullosos de que temos un bo plantel de profesorado que realiza as súas tarefas docentes e de investigación dun xeito moi acertado e con alta productividade, e iso nos fai estar situados nos primeiros postos do ranking de titulacións universitarias que imparten esas titulacións a nivel do Estado español. Pero o certo é que tamén, desde o punto de vista da investigación agroforestal, somos un centro claramente de referencia, pero non solamente a nivel autonómico e nacional, sino tamén a nivel internacional. Temos grupos de investigación de gran relevo no seu eido de traballo a nivel mundial incluso. Eu creo que temos liñas e grupos punteiros a nivel de investigación, por exemplo, en xestión forestal sostible, en sistemas agroforestais, en produción agrícola, en produción ecolóxica. A única eiva que lle vexo é que moitas veces as investigacións que realizamos, que van dirixidas a mellorar o sector, a potenciar o sector, a modernizar o sector, polos sistemas de avaliación da produción científica e de promoción do profesorado, vémonos obligados a publicalas en revistas estranxeiras, en linguas estranxeiras,
E claro, moitas veces os resultados non chegan aos agricultores galegos e do norte de España, que son fundamentalmente os que van dirixidas. Eu creo que aí faría falta un esforzo por parte das nosas administracións para aproveitar o potencial de transferencia de tecnoloxía que ten tamén a Escola Politécnica Superior e os grupos de investigación da Escola Politécnica Superior, porque nos poderíamos, de feito xa realizamos un traballo de extensión forestal e de divulgación forestal, pero podería ser moito máis intenso e eu creo que o sector ademais o demanda, o necesita. Eu fui o primeiro director electo, elexido da Escola Técnica Superior de Enxeñeiros Agrónomos. Tomei posesión en xuño de 1990, xa choveu. Daquela, a Escola Técnica Superior de Enxeñeiros Agrónomos era un segundo ciclo, é dicir, tiñamos un curso de adaptación e logo 2 cursos máis, non? E recibíamos alumnos que eran enxeñeiros técnicos agrícolas, que neses 3 anos tiñan o título superior, o título de enxeñeiro agrónomo. Eu, nesa etapa, lembro que tiñamos un plan de estudios que eu penso que é moito mellor que os que temos actualmente, non? Eu sempre digo que cada vez que hai un cambio de plan de estudios, normalmente é para peor no que se refire á formación dos estudantes, non? Pero, bueno, son normas que nos veñen impostas e así o temos que aceptar. E logo, recordo que, claro, ao ser un segundo ciclo e ter que recibir estudiantes que xa eran enxeñeiros técnicos agrícolas, moitos profesionais, enxeñeiros técnicos agrícolas, aproveitaron esa oportunidade e entón nas primeiras promocións tiñamos uns estudiantes moi peculiares, porque era xente xa de bastante idade, que levaban xa moitos anos desenvolvendo a súa actividade profesional en distintas empresas ou nas administracións. Eso facía que os estudiantes, ademais de estudantes, de discípulos, eran en moitos casos amigos, non? E iso era unha certa peculiaridade. Eu destacaría tamén que nesa etapa se fraguou a creación da Escola Politécnica Superior. E claro, foi unha decisión difícil, porque era fusionar 2 centros que tiñan a súa autonomía, a Escola de Enxeñería Técnica Agrícola e a Escola Técnica Superior de Enxeñeiros Agrónomos, nun único centro, polo tanto, perdendo a autonomía os 2, creando algo novo e que nos víamos con tiñamos certa incertidume, non?, en relación de se eso podía ser bo ou podía ser malo de cara ao futuro. A verdade que eu tive sempre claro que, aínda que houbera dificultades ao principio, que no futuro iba a ser moi positivo, tanto para a Escola de Enxeñería Técnica Agrícola, que pasaba a integrarse nun centro superior, como para a Escola de Enxeñeiros Agrónomos, que era solamente un segundo ciclo, e, por tanto, pasaba a ter no mesmo centro todos os cursos. O tempo, a verdade, é que me deu a razón, e eu creo que hoxe é un centro consolidado. Eu creo que é moito mellor que se tiveramos os 2 ou máis centros diferenciados, separados. Pero si recordo aquela xunta de escola onde tomamos a decisión, porque realmente era unha xunta de escola que se tomaba a decisión de desaparecer como centro, como Escola Técnica Superior de Enxeñeiros Agrónomos, para entrar nalgo, Escola Politécnica Superior, que non sabíamos, realmente era algo totalmente novo e non sabíamos como funcionaría e se esa integración sería positiva e sería posible. Afortunadamente, si o foi. Logo, no ano entre 1997 e 2000, realmente, tamén fui un director electo da Escola Politécnica Superior. Recordo esa etapa como un período con moitísimos estudantes, chegamos a ter máis de 4.000 estudantes matriculados. Éramos daquela o primeiro centro da Universidade de Santiago de Compostela en canto ao número de alumnos, éramos como unha pequena universidade, ademais con moitas titulacións, unha gran dificultade de organización, sobre todo de organización académica. Pero, bueno, fomos saindo adiante, puxemos en marcha as naves taller do edificio que chamamos o edificio de ampliación, o pabillón 3 da escola. Avanzouse tamén na finca de prácticas, buscamos unha finca de prácticas para a titulación de forestais que todavía non a tiñamos. E eu creo que, sobre todo, foi unha etapa de tranquilidade, de integración e de consolidación, desa integración
xa total, non, dos dous centros ou dos centros iniciais que había antes de crear a Escola Politécnica Superior. E desde ese punto de vista eu creo que se contribuiu a crear ese centro de referencia, non, que hoxe é a nivel nacional e internacional desde o punto de vista da formación de técnicos agroforestais e tamén da investigación agroforestal. Desde o ano 2013 pois son director da Estación Científica do Courel. A Estación Científica do Courel é un centro singular, non, da Universidade de Santiago de Compostela, que ten como misión apoiar a docencia e apoiar a investigación que se realiza pois, nas zonas de montaña, sobre todo nas zonas da montaña lucense. E tamén da actividade docente non somente universitaria, porque ali fanse moitas actividades e recíbense tamén moitas visitas de estudantes de nivel preuniversitario, de institutos, e tamén realizamos actividades de transferencia de tecnoloxía dirixidas ao sector, pois facemos cursos de cogumelos, de plantas medicinais, de agricultura ecolóxica, cursos que, por certo, teñen moita demanda, e así contribuimos tamén a atraer persoas de fora da zona o Courel, co cal o conecen, a moito lles gusta, logo visitan máis asiduamente, e tamén realizamos algunhas actividades de investigación. Estamos actualmente traballando en temas como a micorrización dos castiñeiros, estamos facendo un estudio sobre a flora micolóxica, sobre un catálogo dos cogumelos da Serra do Courel, e temos, en canteira tamén algunhas outras actividades de investigación sobre os castiñeiros, sobre multiplicación dos castiñeiros, que iremos poñendo en marcha pouco a pouco. Tamén estamos intentando, esperamos que cualle, a creación dun centro da UNED Senior, dirixido aos habitantes da montaña lucense. A UNED Senior é un centro da Universidade Nacional de Educación a Distancia que vai dirixida ás persoas de máis de 55 anos. E entón, son cursos, actividades de transferencia dirixidos a ese sector da poboación. Con eso queremos, de alguna maneira, tamén devolverlles aos habitantes de Xoane de Courel algo do que nos deron, porque os habitantes de Xoane de Courel fixeron unha colecta para financiar o solar, o terreo no que se ubica a Estación Científica do Courel, e regalaronlle, doaronlle a USC, a nosa universidade, ese terreo para crear ali, para edificar ali a Estación Científica do Courel. É unha actividade que a min me gusta moito, ademais, ainda que me supón viaxar 1 ou 2 días á semana á estación, á Serra do Courel, pero a verdade é que é un entorno tan fermoso, un lugar tan entrañable que eu fago con gusto. E curiosamente, os días que vou á Estación Científica do Courel traballo moito máis que os días que estou en Lugo, porque ali non hai teléfono, non hai interrupcións constantes como soi a ver cando estou aquí no despacho. Palabras de agradecemento a todos os que me acompañaron, profesores, alumnos, personal de administración e servicios, nesas etapas como director da escola, agradecerlles tamén os que me elixiron no seu día para director, os que me acompañaron como membros dos equipos de dirección, nesas etapas e tamén unhas palabras de recordo moi cariñoso para aqueles que membros da comunidade universitaria da Escola Politécnica Superior que foron quedando polo camiño ao longo xa de todos estes 50 anos.